Neste vídeo imos ver como crear un cartafol. Dentro dos recursos, o recurso do cartafol. Para iso, accedemos á aula virtual co usuario e contrasinal que nos deu o administrador da aula virtual. E agora dirixímonos ao curso no que queremos crear o noso recurso. Imos á miña área persoal para buscar o curso e seleccionamos o curso no que imos crear isto. Vamos a supoñer, vamos a facelo con un exemplo, imos a crear un tema no que imos poñer os boletíns de pendentes do curso anterior, para que os alumnos poidan acceder a eles, aqueles que teñen pendentes. Activamos edición e imos elixir un curso que non este utilizado. Vamos a seleccionar aquí para cambiar o título da sección. Desplegamos, eliminamos este tic para que poñernos o tema que nos queiramos poñer e imos chamarlle material de pendentes. Lugar, poñemos a descripción no que estarán os boletíns da materia de cursos anteriores. E agora guardamos as modificacións. Ben, xa temos aquí o tema, como vedes, material de pendentes, lugar no que estarán os boletíns da materia de cursos anteriores, e imos engadir o recurso cartafol. Imos aquí a engadir un recurso e, como vedes, no vídeo das etiquetas estaba como todo xunto, aquí temos separado engadir un recurso de engadir unha actividade. Imos ao recurso cartafol e imos de chamar boletíns. Por exemplo, pois nada, boletíns, nada máis de pendentes. Poñemos aquí exercicios de pendentes. E imos meter os ficheiros dende o noso ordenador. Clicamos aquí. Se quixéramos facer unha subcarpeta dentro daquela carpeta, por exemplo, poñer boletíns e agora aquí organizar por cursos, primeiro da ESO, segundo da ESO, terceiro da ESO, pois iríamos aquí a crear un cartafol. De feito, vamos a facelo, vamos a poñer primeiro da ESO. Supoñamos que estamos no curso pois, de cuarto da ESO, da igual. Creamos un novo cartafol, segundo da ESO, e outro para terceiro. E vemos que temos aí 3 cartafoles. Imos agora a ir a este cartafol e podemos ou arrastrar os ficheiros desde o noso ordenador ou clicar aquí e buscalos. Imos aquí a coller o boletín 1, enviar este ficheiro, xa o temos aí, imos meter outro, o boletín 2, damos a abrir, podemos guardarlle o nome se queremos, enviamos este ficheiro e imos enviar o terceiro boletín que tiñamos. Volvemos a navegar, damos a abrir, seleccionamos o ficheiro, damos a abrir, poñemos o nome, boletín 3 e enviamos este ficheiro. Ben, xa temos aquí os 3 ficheiros. O que podemos seleccionar agora é se queremos que presente nunha páxina separada ou nunha páxina do curso. Se o pon sobre unha páxina do curso vai no poñer todo desplegado xa e nunha páxina separada pois poñerao cando cliquemos nela e na páxina principal só aparecerá a carpeta. Ímolo ver. Tamén temos a opción de amosar os cartafoles estendidos ou non, que serían os de primeiro da ESO, segundo da ESO ou terceiro da ESO. Vamos a ver primeiro como non lo pon nunha páxina separada. Vamos a agardar e volver ao curso. E agora aquí vemos que só aparece boletíns e cando eu pincho en boletíns apareceme aquí as carpetas e ao pinchar na carpeta desplegaseme esa carpeta, vale? Están as carpetas desta maneira. Isto podemos editalo para eliminar ou cambiar o que queiramos, se queremos eliminar daqui un ficheiro ou o que sexa, vale? Ben, se volvemos ao curso, vamos ao tema, imos a editar a configuración para modificala e agora imos a poñer presentar na páxina, en vez de nunha páxina separada que nos apareza sobre a páxina do curso,
e damos a agardar e volver ao curso para ver agora como queda. Agora, se vedes, aparecenos aquí xa na páxina inicial todo o que hai, vale? Non temos a necesidade de ir pinchar en boletíns para ver o que hai dentro deses boletíns, vale? Chao.